Ola a todos, Namaste. Benvidos á nosa terceira clase de yoga. Hoxe traballaremos un pouquiño máis, moveremos un pouco a enerxía do corpo. Será un pouco máis dinámica. Sempre escoitade o voso corpo e se vos parece que vai un pouquiño rápido, quedadevos ca primeira explicación, despaciño, cada un ao voso ritmo. Vale? A primeira volta será sempre despacio, explicada. A segunda intentaremos fluir un pouco máis, casas sanas, pero sobre todo escoitade o voso corpo e facede o que vos sinta mellor, o que vos faga sentir mellor a vos. Traballaremos hoxe nas posturas do guerreiro 1 e 2, posturas de forza e algunha cousiña máis. Sen máis, preparámonos que imos a empezar. Entón imos a empezar hoxe na postura da montaña. Poñémonos de pé e mantemos os pés en línea ca nosa pelvis. Na sesión de hoxe vamos a mover un poquinho a enerxía do corpo, sin máis bloqueada, entón vai ser un poquinho máis dinámica. Faremos unha primeira parte, sobre todo a parte dos saúdos, onde os vou explicar despacio, e faremoslo despacio. Na segunda volta vai ser un pouquinho máis fluido, máis vinyasa. Vinyasa é fluir ca respiración. Se na segunda volta que fagamos vai un pouco rápido para nós, ou vemos que non estamos preparados todavía para esa secuencia, quedámonos ca parte despacio, ca primeira, sí? Na primeira falarei un pouco, e na segunda intentarei estar caladiña, e así podemos disfrutar dos saludos ao sol, do noso corpo, do momento, da música. Intento non falar demasiado. Vale, volvemos á postura da montaña. Entón, imos a separar os nosos dedos dos pés o máximo posible, intentando, pois eso, crear espacio entre eles. Sí, ben, creamos espacio, activamos os dedos tamén, movelos un pouco. Ben, agora imos a equilibrar o noso peso ben na planta do pé. Os dedos están os máis estirados posible, sí, alineados. Veña, entón vou estiro e relajo. Veña, abro o que máis poda e relajo. Vale, dende aquí imos facer tamén activar as nosas plantas dos pés levantando o puente. Si, entón imos a facer un pouquinho, se temos puente, home, se temos os pés planos vai ser un pouco máis complicado, pero intentamos despegar un pouquinho máis o puente do pé hacia arriba e relajo. Entón levanto un pouquinho, fago máis arco no puente do pé e relajo arriba. E se nos damos conta, vemos como ao levantar as plantas, se nos damos conta, non, se os sentimos, ao levantar as plantas do pé, activamos os nosos aductores, a cara interna dos muslos. Deberíamos, se non o sentimos, buscar esa conexión. Cando levanto as plantas do pé, activo a cara interna dos muslos. Vale? Repetimos isto. Levanto a planta e relajo. Abro. Levanto e abro. Sigo separando todo o tempo que podo os dedos dos pés. Imos unha máis. Levanto os puentes e abro. Planta e dedos dos pés. Vale? Quedámonos en esta postura. Vale. Veña, agora imos a elongar todo o corpo, balanceando ben o peso nas plantas. Levamos lixeiramente o pubis hacia o ombligo, o cuello está largo, ombros relajados, dedos das mans hacia a terra. Ímonos balancear hacia diante, hacia os dedos dos pés e os talóns. Pechamos os ollos. Un balanceo suave, respiro natural, sentimos o peso nos dedos e talóns. Imos un poquinho hacia os lados, de lado a lado, ou hacia un borde, un pé calquera e o outro. Balanceo de lado a lado. E agora intentamos equilibrar ben ese peso no centro. E mantémonos completamente quietos. Conectamos ca respiración. Manteño o abdomen activado, o ombligo lixeiramente hacia atrás, ou pubis hacia o ombligo. Escoito a respiración. Imos elongando, buscando fluidez. Inhalo, exhalo pola nariz.
buscamos conectar ca respiración e para esta clase manter a concentración e a coordinación tamén. Intentamos estar aquí e agora, centrándonos durante este rato no que pasa no corpo. Mantendo os ollos pechados, levantamos os brazos dende os lados, hacia arriba, inhalando. Palmas das mans arriba, e exhalo baixo polo centro. 2 veces máis, inhalo arriba os brazos, xunto as palmas das mans, baixo polo centro, exhalo, inhalo arriba, e exhalo baixo. Manteño as mans no peito. Respiro profundo. Sigo respirando. Escoito o sonido da respiración. Baixo as mans polo centro e podemos ir abrindo os ollos. Movemos un pouco a cabeza dun lado ao outro. Entrelazamos as palmas das mans e agora os dedos así como cruzanse e mantemos o índice hacia arriba, índice e dedo gordo. Ombros abaixo, veña pubis hacia o ombligo, vamos facer a montaña inclinada. Alargo ben a espalda, contraio un pouco os glúteos, ombros relaxados, inhalo aquí, ao exhalar inclinámonos hacia o noso lado dereito, empujando a pelvis hacia o lado esquerdo. Vale, vos na nosa casa veredes meu revés. Vale, empezo polo lado dereito, pero vos estades contrarios a min. Se podedes empezar polo lado dereito, se vos lía moito, seguideme facede o igual. Empezado por do lado esquerdo, se vos resulta máis complicado. Eu podía intentar empezar tamén polo lado contrario, pero é posible que me líe durante a clase. Entón, empezade polo lado que vos sea máis fácil para poder seguir a clase máis cómodamente. E unha vez máis, inhalo a largo, exhalo, inclínome hacia un lado, a pelvis empuja hacia o contrario, exhalo, apreto glúteos, inhalo centro, exhalo outro, e subo. Soltamos as mans, facemos uns círculos nos ombros, e ímonos poñer na parte de atrás da nosa esterilla. Manteño os pés alineados ca pelvis e imos facer para quentar un pouco antes de empezar o corpo, como medio saludos ao sol. Imos xuntos, facémolo despacio. Inhalo, imos subir os brazos polo lado. Inhalo arriba os brazos, exhalo baixo, espalda doblando. Inhalo, alargo a espalda, mira adiante, exhalo, relajo. Inhalo, miro adiante, levo peso aos talóns, empujo xa vou subindo os brazos polos lados, exhalo baixo polo centro. ¿Sí? Desde aquí. Inhalo arriba, exhalo, dobro. Inhalo largo, exhalo, relajo. Doblo as rodillas. Inhalo, peso os talóns, doblo, empujo xa, subo os brazos polo lado, inhalando, exhalo baixo polo centro, unha vez máis, inhalo arriba, exhalo baixo, inhalo largo, exhalo, relajo todo, inhalo, miro adiante, peso os talóns, veña, vou enderezando un pouco a espalda, empujo con esos talóns no chan, exhalo baixo polo centro. Vale? Pois imos, xa temos o corpo un pouquiño máis quente. Entón, imos empezar co saludo. Hoxe imos añadir outras variacións. A primeira volta explico despacio, facémolo despacio. Na segunda volta intentamos facelo fluido. Se vai rápido, non o facemos, non estamos seguros do movimento, quedámonos ca primeira volta. ¿Sí? Vale? Inhalo, subo os brazos polo diante, verdad? Acordadevos como fixemos os primeiros saludos na nosa primeira e segunda clase. Entón, subimos os brazos polo fronte, empujo a pelvis hacia adiante e miro adiante. Exhalo baixo, alargando. Inhalo, miro adiante, alargo a espalda.
Exhalo, relajo, doblo un poquinho as rodillas. Inhalo, un paso grande atrás co pé dereito, ca perna dereita. Sí, llamas dos dedos aos lados do pé esquerdo. Baixo a pelvis, estillo a rodilla dereita, abro o peito, miro adiante. A postura do corredor. Respiro 3, 2, 1. Baixo a rodilla dereita. Relajo o pé dereito. E agora imos levantar un poquinho o torso, enderezar, brazos arriba, alineados cas orellas, e se podemos deixamos caer a pelvis hacia o chan o máximo posible. Respiro 3, 2, 1, baixo o torso, dedos das mans aos lados, poño os dedos da perna dereita, rodilla dereita arriba, imos para o canvas abaixo, boca abaixo, a do muca. Paso atrás, ca perna esquerda, pelvis arriba hacia o teito, axusta a postura, a do muca, Vanasana, can boca abaixo. Veño, empuxo as mans, os ombros hacia atrás, os brazos lejos das muñecas, ombros hacia atrás, os dedos das mans separados entre sí, os dos pés tamén se pode ser arriba, as nalgas, o ombligo hacia a espalda. Respiro. 5, 3, 2, moi ben, imos a plancha inhalando. Exhalo, chaturanga, rodillas, peito, barbilla, o cu quedas arriba, pelvis se queda arriba. Miro adiante, empújome hacia adiante, cos dedos das pés e das mans, despego costillas para a cobra, abro o peito, exhalo, vou atrás, e arriba, a do muca. Moi ben, aquí quedamos unhas dúas respiracións, valimos ca perna dereita arriba, talón esquerdo arriba, miro o espazo entre as mans, inhalando un paso grande hacia adiante o máis cerca posible. Acordadevos, se non chego, me axudo ca miña man dereita neste caso, ata que o pé dereito este no centro das miñas mans. Miro adiante, abro o peito. Eso. E de aquí damos un pasiño adiante, inhalando. Paso ca esquerda, relajo, exhalo, e subimos, doblo rodillas, peso nos talóns, empujo o chan cos talóns, inhalo arriba. Exhalo, baixo polo centro. Sí? Vale, imos ca segunda volta. Activo, alargo, brazos adiante, inhalo, pelvis adiante. Exhalo, baixo. E inhalo, alargo, exhalo. Inhalo, atrás a esquerda, me quedo. 3, 2, 1, baixo, rodilla esquerda hacia o chan, relajo o pé, arriba. 3, 2, 1, a do muca. 5 respiracións. Inhalo a plancha. Exhalo, chaturanga. Inhalo, cobra. Exhalo, can boca abaixo. Inhalo, esquerda arriba, talón dereito. Miro, entre as mans, un paso adiante. Abro. Inhalo, dereito. Relajo. Doblo rodillas. Arriba, inhalo. Exhalo. Sí? Moi ben. Pois imos ca nosa segunda volta, como poñer agora deste lado. Añadimos outra variación. Miramos despacio, outra vez empezamos ca perna dereita. Inhalo. Arriba os brazos, empujo pelvis adiante, glúteos contraídos. Exhalo, baixo. Inhalo, miro adiante. Exhalo, relajo, doblo as rodillas. Inhalo, un paso atrás. Co pé dereito. Postura do corredor, abro o peito, mira adiante, 3 respiracións. 3, 2,
Baixa a rodilla dereita, relaja os pés, o dedo dereito, arriba os brazos. Me quedo 3. E deixo que a pelvis se vaya ben hacia o chan. 2. Ombros relajados. Poño os dedos do pé, arriba a rodilla dereita, cambo cabaixa, esquerda atrás. Veña, ombros ben atrás, brazos lejos das muñecas. 3, 5. Vamos. 5 respiracións, sí. Veña, nalgas ven hacia arriba, ombligo hacia a columna, inhalo a plancha. Veña, ombros atrás, lechos das orellas, exhalo a chaturanga, rodillas, peito, barbilla. A pelvis se queda arriba, o cu se queda arriba, non cae. Vamos hacia adiante e arriba, para a cobra, apreto glúteos, ombros hacia abaixo. Exhalo atrás, e arriba, cambo, cabaixo, Adho Mukha Svanasana. Vale. Imos pasar desta postura agora, levantando a perna dereita, talón esquerdo, miro o espacio entre as mans, damos un paso adiante o máis cerca posible. Verdad? Estou aquí. Vale, entón, imos acercar un pouco o noso pé esquerdo hacia adiante, ata que consigamos que o noso talón se quede ben anclado no chan. ¿Sí? Os dedos do pé esquerdo lixeiramente abrindo hacia o lado esquerdo e o talón un poquinho hacia dentro. E elevo o peso o meu talón esquerdo. Elongo a espalda e veño, solto os brazos. Veña, peso hacia a perna de atrás, o talón de atrás. Inhalo arriba. E xa estamos no guerreiro 1. Ombros abaixo, brazos cerquiños das orellas, estiro ben os dedos das mans, a enerxía hacia arriba, hacia o teito, doblo a rodilla dereita, veña, sinto o peso na miña perna esquerda, respiro 3, 2, 1, moi ben, baixamos os brazos hacia os lados, imos girar o pé de atrás, levantando o talón agora. Si, e aquí damos un saltiño, ou un pasiño, perdón, hacia adiante, subindo os brazos, inhalo. Exhalo, baixo, polo centro do corpo. ¿Sí? Vale, imos outra vez. Igual, pero o lado esquerdo. Postura da montaña. Tadasana. Inhalo, arriba os brazos, empujo pelvis hacia adiante. Exhalo, baixo. Inhalo, miro adiante. Exhalo, relajo. Y busco pé esquerdo, un paso grande atrás. Inhalo. Me quedo. Postura do corredor, miro adiante. Abro o peito. Veña, manteño o abdomen agarrado. Baixa a rodilla esquerda, relajo os dedos do pé esquerdo. Arriba o torso. 3, 2, 1. Bien, baixo o tronco, os brazos, dedos, rodilla, Adho Mukha, dereita atrás. Inhalo, axusto a postura. 5 respiracións. Escoito a respiración. Talóns hacia o chan, nalgas ao teito. Empujo cas miñas mans no chan. Miro, mirada nos pés. Inhalo, plancha. Exhalo, chaturanga. Inhalo, cobra. Aprieto glúteos, exhalo. Adho Mukha Svanasana. Vamos, perna esquerda arriba, talón dereito. Miramos los brazos entre as mans, inhalo, un paso adiante. E vou traer un pouquinho, un pasinho adiante, o meu pé dereito. Giro un pouco os dedos do pé dereito hacia o lado dereito, hacia fora, hacia o borde da esterilla. O talón entra un pouquinho hacia dentro. Veña, levo o peso o meu talón dereito. Agarro ben o abdomen. Veña, e subo, inhalo. Estamos aquí no guerreiro 1. A pelvis, nesta postura do guerreiro, unha posición de forza, se queda completamente mirando o fronte. Sí, o sea, hacia a miña perna esquerda, neste caso, hacia adiante, sí?
Estiro os brazos, dedos tamén ben estirados. Me quedo 3, 2, 1. Vale, brazos aos lados, giro o meu pé dereito, talón arriba, inhalo un paso adiante, arriba os brazos. Exhalo, baixo polo centro. ¿Sí? Moi ben. Imos a facer a nosa última secuencia. Imos intentar enganchar o guerreiro 1 e o guerreiro 2. Para iso vou facer primeiro, imolo coller dende aquí. Vamos facer o guerreiro 1 primeiro ca perna dereita diante. ¿Sí? Digo, pues como vamos a pasar dunha postura a outra. Esta postura do guerreiro 1. Verdad? É importante que sintamos o peso ben no noso talón de atrás. Si algo queda de espalda. Mira como é o movimento. No guerreiro 2, imos a levantar o talón de atrás ou girar o corpo, en este caso hacia a parede de atrás. ¿Sí? Para quedarme nesta posición, que é a posición do guerreiro 2. Entón, miramos outra vez. Guerreiro 1. Vou poñer de frente. No guerreiro 1, se nos fijamos, é casi como dar un paso. Si máis ou menos os pés están no ancho da nosa cadera. ¿Sí? E se abro para o guerreiro 2, sigo abrindo, abrindo, abrindo. ¿Sí? E me quedo. Teñome que fijar agora que na postura no guerreiro 2, vou a mirar, o meu talón dereito está na mesma liña co puente do pé esquerdo. ¿Sí? Dibujo unha liña aí imaginaria. Imos dobrar ben a rodilla dereita, rotando os muslos como hacia fora, hacia atrás. Queremos abrir a pelvis. E traballo internamente en esta abertura. E da que sea unha posición que parezca que estou estática, non o estou, porque estamos traballando internamente, ¿sí? O pubis hacia o ombligo. Sinto a miña forza tamén no talón esquerdo. Brazos en cruz. Cuidado que non se nos vaya moito hacia atrás. Cando miramos o fronte, se movemos os dedos, deberíamos ver as mans sin mirar, que están por aí. Se están fora do meu campo de visión, é que esteño moi hacia atrás. Se sen mirar os vexo os dedos moverse, estou ben. Alargo. E agora imos mirar a nosa man dereita. E este é o guerreiro 2. Podemos profundizar máis na postura, baixando un pouco máis, pero tende cuidado que o culo se nos vai hacia atrás. E buscamos sempre rotar estos muslos como hacia fora, e levantarmos o pubis hacia o ombligo, deixando que o sacro se vai hacia o chan. ¿Sí? Guerreiro 2. Vale? Entón, sacudimos. Entón, como vamos pasar do guerreiro 1 ao 2? Perna dereita, guerreiro 1. Paso grande, igual, cuidado. Se o meu talón non chega ao chan, acerco un pouquinho a perna ata que sinta, sí, que estou ben anclada e que teño peso distribuído no centro das dúas pernas. Entón, dou importancia ao meu pé de atrás. Guerreiro 1, verdad? Guerreiro 2. Aquí podo xustar a postura, chequeo sempre puente, talón, pelvis, o fronte. Abro e miro. ¿Sí? Guerreiro 2, de aquí. Apoio a miña man, esquerda neste caso, levanto o garganta e miro arriba. Guerreiro 2, o sol. ¿Sí? Abrindo aquí todo o lateral, abrindo costillas. Imos volver. Apoyámola o antebrazo no muslo. Estiro o meu brazo esquerdo neste caso, cerquiña da orella. Cuidado non estresar aquí ombros. ¿Sí? Vale. Volvemos. E xa estaríamos no final da nosa secuencia, ok? Entón, imos a añadir esta partiña, esta parte dos guerreiros 1 e 2, a nosa secuencia dos saludos ao sol. Sí, a primeira vez, despaciño, a segunda intentamos buscar un poquinho máis de fluidez. Entón, empezamos, lado dereito. Alineamos, Tadasana na posición da montaña. Tente o principio. Inhalo, arriba os brazos, pelvis adiante. Miro adiante. Exhalo, baixo elongado. Inhalo, abro o peito, miro adiante. Exhalo, relajo. Doblo rodillas. Inhalo, un paso atrás, dereita. Postura do corredor, miro adiante. 3 respiraciones.
Baixo, rodilla derecha, relajo os dedos dos pés arriba, brazos, pelvis hacia abaixo, estiro flexores, psoas, respiro, baixo, brazos, levanto a rodilla de atrás, adomo con paso atrás, xa teño toda a palma da man no chan, empujo cas miñas mans os brazos atrás, os ombros tamén, deixos das orellas, isquios ou nalgas hacia o teito, talóns hacia a terra, o ombligo hacia a columna, mirada hacia os pés. 5. Inhalo a plancha. Exhalo, chaturanga, rodillas, peito, barbillas, ñacú quedas arriba, inhalo diante e arriba, aprieto glúteos, exhalo atrás, e arriba, Adho Mukha Svanasana, e imos co seguinte, arriba, perna dereita, talón esquerdo, miro espacio entre as mans, inhalo, un paso adiante, recordad que nos axudamos, se non chegamos, a nosa man, abro o peito. Imos ao guerrero, ¿sí? Acerco un poquillo o pé esquerdo, abrindo os dedos do pé esquerdo hacia fora, hacia o borde da esterilla, o talón hacia dentro da esterilla. Veña, agarro o abdomen, anclo o meu talón esquerdo no chan. Sinto forte xa nesa perna de atrás. Alargo arriba, guerreiro 1. Moi ben, dende aquí, imos ao guerreiro 2, abro o corpo, en este caso empujo hacia a parede de atrás, vale, e aquí axusto os meus pés, o talón dereito en liña co puente do pé esquerdo, rodilla dereita hacia fora, abrindo ben a pelvis, e alargo os brazos, miro a miña man dereita, 5, 4, 3, pubis hacia o ombligo, 2, 1, guerreiro sol, imos arriba, lembrando, inhalo, exhalo, inclino hacia atrás, manteño a mirada, se podo, en dirección hacia o meu codo dereito, respiro, e volvemos, inhalo, exhalo, imos ao outro lado, apoio o meu antebrazo no muslo, alargo, miro hacia arriba, respiro, estiro ben o brazo esquerdo, codo, miro hacia arriba, subimos, inhalando, enderezamos o torso. Mira que imos facer desde aquí, volvemos ao guerreiro 1, entón giro, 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 aquí podemos axustar os pesos que necesitamos o equilibrio. O guerreiro 1, bueno, semi guerreiro 1 porque non imos apoiar o talón no chan, ¿sí? Usamos a postura para volver, inhalando a montaña, ¿sí? Ben, vamos, igual co lado esquerdo, intento falar un pouco menos. Alineo, Tadasana, postura da montaña. Imos arriba. Inhalo, brazos polo fronte, empujo a pelvis adiante, aprieto glúteos. Exhalo. Inhalo, largo adiante. Exhalo. Inhalo, esquerda atrás. Abro o peito, miro adiante. Baixo a rodilla esquerda, relajo o pé, arriba, os brazos. Volvo. Arriba a rodilla. Abro boca na sala, can boca baixa, xusto. 5 respiracións. Perna esquerda arriba, talón, ai no, perdón, no, estamos en Adho Mukha, perdón, imos a plancha, inhalo, exhalo, chaturanga, rodillas, peito, barbilla, miro diante, inhalo, empujo, adiante, arriba, cobre, exhalo, atrás, e arriba, Adho Mukha, ahora sí. Están adiantando un pouco, vamos esquerda arriba, talón dereito, miro espacio entre as mans, inhalo, un paso adiante. Vamos, imos a guerreiro 1, verdad? Traemos o pé
dereito un poquinho hacia adiante, ata que o noso talón dereito se quede ben anclado no chan. Os dedos do pé dereito un poquinho hacia fora, talón hacia o centro da esterilla. Agarro o meu abdomen, forza no talón dereito, arriba, longo, guerreiro 1. Me quedo, 5. Vale, imos abrir ahora o guerreiro 2. Abrimos o corpo, neste caso hacia frente, imos axustar se os pés non se quedan alineados, puente, talón, ¿sí? Veña, rodilla esquerda hacia, como hacia atrás. Intento que a pelvis se me quede hacia o fronte. Peso no centro das dúas pernas, rotamos os muslos atrás. Guerreiro 2, mira a man esquerda. 5. Guerreiro solo largo, viro arriba. Estiro. Eso. Y nos giramos otra vez de frente. Arriba, ups. E nos adiante, nada, así. Volvemos. Sí, unha secuencia un pouco larga. Pero xa vimos o guerreiro 1 e o guerreiro 2, posicións de forza e equilibrio. Imos a Uttanasana, mantemos os pés alineados ca pelvis. Alargo. Imos a entrelazar as nosas mans atrás na espalda. As palmas das mans hacia arriba. De aquí vou puxar hacia baixo, hacia o chan e hacia atrás, para abrir o peito. E dende aquí imos a Uttanasana, o estiramento de pé. Inhalo, podo mirar lixeiramente hacia arriba, exhalando longo e baixo, levando as miñas mans hacia o teito. Veña, relajo aquí o cuello o máximo posible, manteño o ombligo hacia a espalda. Me quedo 5, 4, 3, 2, 1. Se me molesta por calquera motivo a posición ou agarrar estas mans atrás ou non podo, non vou tanto, vou un poquinho menos ou simplemente non o fago. Vale, soltamos. Se molesta, quedámonos aquí. Venga, poño as mans detrás nos gemelos e longo a espalda. Vou levando o abdomen hacia os muslos para Uttanasana. Me quedo. E vou un pouquinho máis, sempre un pouquinho máis do meu máximo. Escoito a respiración, sinto como se estiran todos os músculos das pernas, a parte de atrás, a espalda. Manteño os ombros relajados. Imos soltar as mans e subimos redondo, vértebra a vértebra. Bueno, moi ben, que tal? Espero ben. Imos un poquinho máis lixeirillos en esta clase, vale? Se vai moi rápido para nós, sempre podemos ir atrás, paro e me quedo donde necesite. Imos a facer hoxe dende esta postura Malasana. Malasana ou a rana, que tamén se lle pode chamar a postura da rana. Imos a coller dende aquí, separamos simplemente un pelín máis que o ancho da nosa pelvis, os pés. Non moito máis, un pouquinho máis, unha base un pouquinho máis ancha. Sí? Entón, imos doblar hacia adiante, verdad? Doblando de aquí, recordad, de onde o fémur. Eso. E agora imos abrir un pouquinho os nosos dedos dos pés hacia fora. Os talóns quedanse hacia dentro. E imos doblar as rodillas sentándonos un pouco hacia atrás. Primeiro hacia atrás, verdad? Baixo. Pero realmente o que quero é levar o meu sacro hacia o chan, vale? Xunto as palmas das mans e o ancho dos meus antebrazos e o ancho que se deberían quedar as nosas rodillas, vale? Veña, alongamos a espalda, tende moitísimo cuidado con Malasana, con esta postura, é unha postura para abrir a pelvis.
Sí, pero é bastante intensa para as rodillas. Se temos problemas cas rodillas, pois non imos baixar tanto. Igual nos sirve quedarnos aquí, sí? Ou aquí empujando un poquinho as rodillas hacia fora. Vale, baixo ata onde podo. Se vai ben? Me quedo aí. Veña, espalda larga, abro o peito. 3, respiro. 2. 1. Vale, imos arriba. Agora imos usar os pés para empujarnos. Manteño as mans xuntas e inhalo. Arriba as palmas das mans, estiro as pernas. Exhalo, baixo, igual polo centro. ¿Sí? 5 veces. Imos, inhalo arriba. Exhalo, baixo. Veña, levo os isquións ou o sacro hacia o chan. 2. Inhalo. 3. 4. Unha máis. 5. Moi ben. Vale, poñemos as mans no chan. Volvemos a poñer os pés paralelos un ao outro. Dedos dos pés hacia adiante, verdad? As rodillas tamén, alineadas cos dedos dos pés. Manteño aquí un poquinho máis separado co ancho da miña pelvis. Os pés e solto. Levo as mans, se pode, a parte de atrás dos tobillos ou a parte de atrás de onde chegue. E longo a espalda, un poquinho máis. 3 respiracións. 2. 1. Vale, solto as mans. Imos levar as nosas mans á cintura. Estiro ben as rodillas. Miramos adiante e subo alongando. Veña, peso nos talóns. Activo a parte de atrás das pernas e inhalo arriba. Exhalo. Bueno, moi ben, sacudimos un pouco as pernas. Vale, vale. Vale, moi ben. Pois ímonos poñer agora en cuadripedia, sí? A 4. Entón poñémonos de rodillas. Cas nosas mans debaixo dos ombros, as rodillas debaixo da pelvis. Veña, abdomen arriba, espalda larga, cuello largo. Inhalo aquí, exhalando estiro. Miña man dereita e a perna esquerda hacia atrás. Alargo e subo o brazo en línea ca miña orella e a perna en línea ca miña pelvis. Abdomen arriba, ombligo hacia a columna e me quedo aquí 5 respiracións. 5, 4, 3, 2, 1. Cambiamos, inhalo, exhalo largo, arriba. Moi ben. Separamos as rodillas hacia os bordes da esterilla, xuntamos os dedos gordos dos pés e nos estiramos hacia atrás na posición de Balasana, postura do neno. Codos ben estirados, cabeza relajada. E volvemos. Vale, ímonos sentar para facer un poquinho de traballo abdominal. Imos traballar nos abdominales inferiores. Estiramos as pernas hacia adiante e inclinamos un poquinho o tronco hacia adiante. Imos poñer de momento as nosos... Vamos cerrar as manos, os puños, no chan, cos brazos ben estirados. Sí? E aí empujo, intentando despegar un pouco os isquios ou cu do chan e leválo quizáis un poquinho hacia atrás. Sí? Poño os brazos máis adiante. Vale? Tamén podo poñer as mans, por suposto. Quizáis levando un poquinho os dedos hacia fora. Inhalo, pero igual é un poquinho máis difícil, probamos, ou igual carga bastante as muñecas. Veña, llevo o cu atrás, abro o peito, miro adiante e me quedo aí. 3, 2, 1, relajo. Sí? É moito, se temos ladrillos de yoga, ou algo que nos teña un poquinho de altura, un par de mantas, algo, ainda que non son moi estables, ladrillinhos de yoga son perfectos para poñer aquí nas mans e nos facilitan tamén bastante
nesta postura, algo que teña un pouco de altura. Sí, e senón, intento aquí cos puños cerrados. Imos outra vez, levo a pelvis hacia atrás, o hacia atrás, mira adiante, ombligo dentro, abro o peito, 3, 2, 1, senta. Vale, dobla as rodillas, veña, levanto unha perna, espalda recta, levanto a outra, para na basana, un poquinho de traballo abdominal, ombros abaixo, más brazos hacia adiante, 5 respiracións, me quedo aquí, crecemos aí, espalda larga, 5, 4, se pode estirar un pouco, 3, 2, 1, vale, cruzo as pernas, e redondeo a miña espalda, relajo. Onde chegue, non importa onde chegue, solto ahora calquera forza, redondeo a espalda, relajo os hombros, relajo o cuello, e sigo redondo. Sí, volvemos outra vez a cuadripedia, como me poñen de frente, mans debaixo dos hombros, rodillas debaixo da pelvis. Inhalando, estiramos o brazo dereito arriba, abrimos o peito, unha pequena torsión, rotación da parte alta do corpo, si do peito, espalda. Inhalo, exhalo, palma da man hacia arriba, vou deslizando o brazo, descanso, o ombro e a cabeza no chan. Sí? Teño a miña man dereita abaixo, ca palma hacia arriba. Vou presionar con este brazo dereito no chan, verdad? E se podo, estiro agora o brazo esquerdo arriba. E se podo, tamén levo lixeiramente a mirada hacia arriba. Se non manteño aquí, se moito para o meu cuello, manteñome aquí mirando a parede lateral. Respiro. E volvo. E empujo o chan ca miña man esquerda. E cambio de lado. Primeiro pollo desde aquí, 4. Inhalo, esquerda, abro. Exhalo, baixo. Descanso o ombro, a orella esquerda. Arriba o brazo dereito. Aí quedo aí. 3, 2, 1. E volvo. Vale, separo as rodillas aos lados, dedos gordos do xunto e estiro atrás. Moi ben, e ímonos poñer boca arriba para Halasana. Si, vos facer hoxe a postura do arado. Primeiro damos uns segundos a espalda que se relaje, simplemente doblando as rodillas, quedamos aquí. E agora, uns segundinhos máis aquí, simplemente as rodillas relajadas. Vale. Pois Halasana, ou a postura do arado, imos a coller moi similar a que collemos a vela, é tamén unha invertida, onde imos ir un poquinho máis. Empezamos como solemos pasar ca postura da vela, balanceando as pernas de diante a atrás, ou doblar tamén. Ben, inhalo, deixo que se despegue a pelvis. Quentamos un poquinho aquí os nosos abdominais. Ben, cunha inhalación, levamos as pernas hacia atrás. Ben, as mans vanse hacia a parte de atrás de pelvis, verdad? Pego ben os meus brazos, o torso, palma da man e a pelvis, vale? O cuello está relajado. Ben, se pode enderezar un poquinho máis ata buscar esta postura da vela, o máximo. Que igual xa é suficiente para min quedarme aquí, me quedo aquí, manteño o abdomen activado. Ben, se queremos probar o arado, o Halasana, pernas ben xuntiñas, e imos controlando o movimento, baixando as pernas hacia atrás, hacia o chan. Se podo, tocar cos dedos no chan, pois quedo. Se non, onde chegue, non teño que chegar. Estou aquí, tamén, vale? Se non cheguei ao chan, manteño todo o tempo as miñas mans
agarrando as lumbares. Se cheguei, temos esta opción aquí de soltar os brazos. Imos rodar as nosas escápulas e os brazos dentro, como detrás da espalda, rodamos hacia dentro como xuntándoos, entrelazamos as mans, verdad? E agora imos tirar ben os brazos, empujando as nosas mans hacia o chan. E me quedo 5, 4, 3, 2, 1. Moi ben, podemos desenlazar as mans, poñemos as palmas das mans hacia baixo, brazos ben estirados, e veña, estemos onde estemos, intentamos baixar vértebra a vértebra, ben, sin levar forza os ombros nin o cuello, ben, intentamos baixar controlando o movimento, usando os nosos abdominais. Sigo, agarro o abdomen, moi ben. Imos ca nosa última asana de hoxe, que é a postura do peixe, vale? Un pequeno arqueamento para equilibrar esta última. Entón, desde esta mesma postura onde estou, simplemente vou manter as pernas ben pegadas, vale? Imos poñer as nosas mans debaixo, detrás da pelvis, perdón, sí? Os nosos dous dedos gordos das mans están xusto debaixo dos dous osos máis prominentes detrás da pelvis, sí? Se non nos aplastamos os dedos gordos. Sí, entón as palmas das mans están aí, así, vale? Puxo un poquinho, ou intento estirar un poquinho os codos, pego ben os brazos a min, pego ben as pernas, e agora de aquí imos empujar cos nosos codos no chan, empujo e miro o que pasa ca cabeza ou ca espalda. Primeiro vai saqueando o peito, abrimos o peito, levo o tope da cabeza, a coronilla hacia o chan, e me quedo aí. 5, non debería molestar no cuello, porque non está comprimido, non hai peso. Estou empujando cos codos, penso en abrir ben o peito, respiro. Moi ben, imos desfacendo, vale, doblamos as rodillas, traemos cerquiña do peito e balanceamos un pouco de lado a lado. Moi ben, e imos relajar. Fixemos unha clase un pouquinho máis dinámica para mover un pouco máis esta enerxía do corpo. Buscamos agora unha posición cómoda. Se houver cas pernas estiradas, para a base na postura do cadáver ou de relaxación. As pernas estiradas ou dobladas se nos cargan as lumbares. Están estiradas, deixo os pés caer hacia os lados. Separo un pouco os brazos do torso, palmas hacia arriba. Pechamos os ollos. Conectamos ca respiración. Inhalo profundo, oxigenando todo o corpo. Exhalo largo, longo. Con cada exhalación, relajo cada vez un pouco máis. Separamos un pouco as pernas, deixamos que os pés se caen hacia os lados, palmas das mans hacia arriba, pechamos os ollos, conectamos ca respiración.
Inhalo profundo, oxigeno todo o corpo. E ao exhalar, relajo cada vez un pouquinho máis, soltando aire, solto tamén calquera tensión, calquera forza que se poda quedar do traballo de hoxe ou do día de hoxe, se estamos facendo esta sesión pola tarde. Sinto o peso das pernas, da cabeza, dos brazos. Dos pés. Deixo que se relajen as pernas, pés, pelvis. A zona lumbar, abdomen, espalda. Relájense completamente. Brazos, hombros. Muñecas. Dedos das mans. Relajo o cuello, cabeza, todos os músculos faciais, mandíbula, todo o corpo se relaja. Solto, deixo ir con cada exhalación. Imos doblando as nosas rodillas, sentindo as plantas dos pés, a nosa zona lumbar. E traemos as rodillas ao peito. Poñemos as mans enriba das rodillas e facemos uns círculos moi suaves, abrindo as dúas rodillas hacia fora, dibujando 2 círculos. Cambio o sentido. E nos imos recostando no noso lado dereito. Usamos o noso brazo dereito ou isto unha almohada. Xa nos podemos ir incorporando. Sentámonos na postura do semiloto. Se queremos ir un pouquinho máis longe da postura, podemos doblar unha perna dereita encima do pliegue da rodilla esquerda ou simplemente aquí. Alargamos a espalda, subimos os brazos, inhalando profundo. Exhalando, baixamos polo fronte, polo centro do corpo. Moitas gracias, namasté, bo día, boa noite a todos. Espero que disfrutades da sesión de hoxe e vémonos na sesión número 4. Gracias, adiós.